Tan só unha semana despois do Porto Novo Gastronómico, Sanxenxo volve a converterse nunha das grandes referencias da nosa contorna para gozar dos mellores petiscos. Dende este venres arranca a 14ª edición do Sanxenxo Degusta Tapas. Trátase dun ano de récord coa participación de 28 establecementos que ofrecen 44 tapas. Queremos que estas citas poñen en valor pois a nosa gastronomía e tamén, como non, a nosa cociña. Sanxenxo Gastronómico pois cumpre a súa 14ª edición cun récord de participación, non? 28 locales con 44 tapas. Esta mañá os establecementos que participan nesta edición amosaron ao público algunhas das propostas coas que se presentan ao certame. O concurso divídese en dúas partes, con petiscos tradicionais e outros creativos. Estas son algunhas das opcións. A tapa tradicional chamase bico do Atlántico e son uns mexillóns en escabeche caseiro acompañado de parmentier de pataca. E a tapa innovadora pois é chamase solombo entre viñas, é un solombo de porco reducido en salsa de mencía, con puré de boniato e chips de boniato e yuca. Como tradicional salpicón de marisco e como innovador pois un canelón relleno de marisco. É un xam de panceta feita a baixa temperatura con unha maonesa agripicante e leva uns cítricos por riba. Ata o vindeiro 1 de xuño poderánse degustar estas tapas a un prezo único de 4 euros. Os clientes poderán ir localizando os petiscos a través do Degustamapa coa posibilidade de facerse con distintos premios logo de votar polas súas propostas favoritas. Vai haber, como todos os anos, pois algún tipo de regalo, como pode ser visitas ás bodegas, como pode ser tamén noite de hotel, spa, algún viaxe pois pola ría e algunha cousa máis. As persoas que queiran participar terán opción de entrar no concurso a partir das 5 tapas.